Palabras e expresións do galego da costa. Estas son palabras que se puideron estender por todo o territorio galego, pero que en principio orixinalmente son de zonas de costa. Comezamos con arriar a xarda, arriar a sardiña, arriar a rincha. E esto quere dicir basicamente que pagues, xa sexa que convides ou que pagues unha débeda. Tamén no interior ten unha variante que é soltar a pita ou soltar a galiña. Outra palabra moi usada é andar aboiado, que serve para definir unha persoa que anda sen rumbo fixo, que anda aparvado, que non sabe o que fai, etcétera. Outra palabra que usamos moito é chalanas, que serve basicamente para describir a unha persoa que ten uns pés moi grandes e que leva, polo tanto, uns calzados en moitísimo tamaño. Tamén a unha persoa que non ten moita espabilación ou que anda aparvado de todo, chamámoslle papaxougas. Unha palabra que escoitei tanto no Morrazo como, por exemplo, na Costa da Morte é likear, que vén do inglés like, e que serve pois para dicir cando non che gusta algo ou cando che gusta, non? Por exemplo, a película que vimos onte non me likeou nada. Unha expresión moi usada na costa é vouche masar como un pulpo. Eso dicímolo pois tanto para ameazar unha persoa cando vas xogar con ela unha partida, un videoxogo ou mesmo tamén para unha agresión física. E unha palabra que teño as miñas dúbidas se é só propia da costa é estar para chacarita. Eu escoiteina varias veces, case sempre en zonas de costa, e serve para falar dunha persoa que está moi enferma, que está a piques de morrer. Esto refírese ao cemiterio de Chacarita de Buenos Aires e trouxendo os inmigrantes que estiveron neste país, non? Cóntame aquí debaixo se coñecías algunha destas.